Dicíamos antes que Castelao non fora alleo ao nacemento das Irmandades da Fala en 1916. O mesmo podemos dicir do seguinte galardoado, o coro galego Cántigas da Terra. Fundouse precisamente en 1916, ese ano, coa finalidade de recuperar e espallar a música e os cantares tradicionais de Galicia. Ao longo de 100 anos leva recollendo, arquivando e divulgando todas as manifestacións folclóricas galegas. En 1934, Cántigas da Terra organizou unha xira por diversas provincias españolas e levou o noso folclore polos teatros máis importantes. 20 anos despois, en 1954, o coro acudiu á Bretaña francesa en representación de Galicia. Desde entón, acude periódicamente na nosa representación ao Festival Intercéltico de Lorient. O coro ten amosado polo mundo enteiro a riqueza do noso patrimonio cultural. Recibe a medalla Castelao o coro Cánticas da Terra. Recóllenna o seu presidente, Hugo López Arias, e a súa vicepresidenta, Eva María Fernández Cavado. Presidente, miñas donas e meus señores, como portadores do legado de Cántigas da Terra, transmitimos a grande honra que nos supón recibir a Medalla Castelao como recoñecemento a un século de traballo pola nosa música, a nosa cultura, o noso idioma, en nome dos máis de 1000 coristas que pasaron pola entidade. Así mesmo, queremos parabenizar aos demais galardoados que hoxe reciben canda nós esta distinción. Os coros galegos son o reflexo dun pobo que quere expresar un patrimonio artístico que ten de seu, memoria viva da Galiza musical, cultural e política. En todas as sociedades do mundo existe de sempre un interese do culto sobre o popular. Galiza non é unha excepción. Ao longo do século XIX son moitos os músicos románticos que se interesan por este asunto, recompilando, compoñendo ou harmonizando melodías dunha beleza extraordinaria nas que se respira o aire das carballeiras e o alento do mar. A edición de Cancioneiros e o movemento orfeonístico, ao xeito doutras cidades europeas, sentan as bases para camiñar cara ao prestixio da lingua e a música autóctonas. Ademais, na Galiza intersecular aínda están moi vivas as foliadas e seráns no rural, mais a migración ás vilas e cidades fai mudar xeitos de vida e semella proscribir aos que queren manter calquera manifestación da súa vida anterior. En contraposición a estes tópicos, onde o traxe de gala era visto como mofa de antroido, xorde un novo concepto, Aires da Terra, o primeiro coro galego, quen vai supoñer unha revolución no pensamento sobre a etnografía musical que perdura ata a actualidade. O mítico coro disólvese en 1914 e isto propicia que se multipliquen iniciativas á imaxe e semellanza. Neste florecer vanse implicar as Irmandades da Fala, que desde o seu nacemento alentan a creación ou colaboran con dúcias de coros galegos por todo o país. Velaquí algúns dos herdeiros da idea de don Perfecto. Viva o Ribeiro, de Ribadavia, os Enxebres, de Ourense, Foliadas e Cántigas, de Pontevedra, Agarimos da Terra, de Mondariz, Cántigas da Mariña, de Ribadeo, Agrupación Artística, de Vigo, Queixumes dos Pinos, de Lavadores, Cántigas e Aturuxos e Frores e Silveiras, de Lugo, Escumas e Brétemas, de Monforte, Brisas do Masma, de Mondoñedo, Ecos da Terra, de Ferrol, Froita Nova e Queixumes dos Pinos, da Coruña, A Troula, de Sada, etc. De todos eles, só catro chegan aos nosos días. Toxos e Froles, de Ferrol, de Ruada, de Ourense, Cantigas e Agarimos, de Compostela, e Cántigas da Terra, da Coruña. A proposta artística dos coros combina as voces, os instrumentos, o baile e o teatro autóctonos, creando unha paisaxe emocional que nos identifica como galegos. Este herdo inmenso e fermoso que nos xungue como pobo está a camiñar cara a un enterro silencioso. Na nosa man está, como persoas, Como sociedade e como país, darlle vida. Alentar, como fixeron as Irmandades hai 100 anos, o rexurdir dos nosos coros. Por iso, Cántigas traballa hoxe na recuperación do espazo que lle é propio, no uso normal do galego e na interrelación entre as disciplinas culturais, cumplindo así o desexo dos seus fundadores. Sumádevos a este sentir que canta co corazón a emoción polo propio, como fixo o mesmo Castelao con Aires da Terra. Moitas grazas.